no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. O aumento do tráfico durante os primeiros 9 meses deste ano no Porto da Pobra débese fundamentalmente aos movementos de túnidos conxelados como os que se descargaban esta mañá durante a visita de Juan José Durán ao Peirao pobrense, acompañado do voceiro do PP e do patrón maior. 5,3% son unhas cifras creo que importantes. Eu quería que estuvera con nós algún representante das empresas, de algunha das empresas que utiliza este Peirao para descargar e para que despois a industria transformadora potente que hai na comarca do Barbanza proceda ás laboras correspondientes cos túnidos que aquí se descargan. Tamén decir no conxunto dos portos de Galicia dependentes da entidade, o tráfico subiu no mesmo período respecto do ano anterior un 7,4%. Os portos de maior movimento foron Cariño, Ribadeo e Cee. E tamén, por suposto, é de salientar un incremento importante dun 30% nos tráficos no porto de Celeiro, no concello de Viveiro. A parte deso que estamos comentando, decirvos tamén que todo elo hai que inscribilo, estes datos que facemos públicos, nun contexto xeral máis positivo que o do exercicio de 2015, que lóxicamente despois se reflite no número total de toneladas desembarcadas nos peiraos autonómicos. Estamos falando de 1 millón ata 30 de setembro, de 1.216.000 toneladas fronte a 1.170.000 do mesmo período dos primeiros 9 meses do ano anterior. Durante a súa visita á comarca do Barbanza, o presidente de Portos quixo destacar tamén as boas cifras da lonxa de Ribeira. No que é pesca fresca se desembarcaron 22.000 toneladas, é a primeira de Galicia na pesca fresca, e tamén desde o punto de vista, por si xurde esa pregunta, desde o punto de vista das descargas de túnidos que tamén hai no Porto de Ribeira, pois o incremento en este período que estamos falando foi aproximadamente dun 12%. A Consellería do Mar está a desenvolver estes días obras de mellora da seguridade vial no Porto de Rianxo. A actuación cun presuposto que supera os 45.000 euros consiste basicamente no reforzo do pavimento de 2 viais portuarios moi transitados e tamén na mellora da pavimentación da esplanada portuaria. No caso dos viais, o novo firme será de aglomerado e permitirá subsanar as deficiencias que presentaban ambas estradas ata o de agora. Polo que respecta á esplanada, nivelouse o firme e pavimentouse con zaorra compactada, co fin de evitar a creación de bolsas de auga que se producen en períodos de chuvia, na rampla de Varada e nas instalacións do Club Náutico. A través dunha moción presentada xa no Concello, o BNG de Boiro pide a retirada da modificación dos coeficientes redutores que pretende aplicar a Dirección da Mariña Mercante no réxime da xubilación dos mariñeiros embarcados na flota de altura e gran altura. A medida de levarse a cabo afectaría a un gran número de traballadores do mar. Con este cambio, só se consideran buques conxeladores as embarcacións de máis de 60 metros de eslora e que teñan unha capacidade superior ás 1.000 toneladas.
O resto pasan a ser considerados buques fresqueiros, evidentemente polas súas menores dimensións, porque non cumpren con esas novas dimensións que se establecen, e non se ten en conta nin a súa actividade, nin a zona na que pescan, nin as condicións de vida a bordo, e entón rebáixase o seu coeficiente reductor rebáixase do 0,40 que falábamos antes ao 0,25, 0,35. Esta medida afecta basicamente a Galiza. Vense afectados milleiros de traballadores da frota palangreira, cefalopodeira, dos arrastreiros, que non alcancen estas novas dimensións establecidas das que viña falando. Entón, digo que se perxudica así a milleiros de galegos que verían aumentada a súa vida laboral e sufrirían, claro, unha grave discriminación con respecto aos buques que sí que cumplan estas novas dimensións de tamaño. A nosa petición é que, en vez de reducilos, incluso hai que aumentalos. Hai que volver a revisalos, porque ese modelo vémolo absolutamente caduco e anticuado. Entón, habría que poñer ao día, habría que falar realmente de como está a situación deses traballadores. Non ven a conta ahora, pero cumpre lembrar que son traballadores que despois afectalles outras moitísimas cousas. Non poden votar. Afectalles o da cota pesqueira. A semana pasada, que saliu nos medios estes días, sábese que en Galiza é dos sitios da Comunidade Europea onde as sancións administrativas que se aplican a nivel europeo son as máis exixentes e as máis estritas. Chegas con 3 xardas a Porto e a sanción é diferente que se o faz noutro país da Unión Europea. É un colectivo masacrado, é un colectivo que estamos vendo que como outros, como o leite, como outras áreas productivas, pois está sendo masacrado vilmente, e non é unha decisión arbitraria, é un plan premeditado. O PP aí záfase outra vez, métese co medo para intentar asustar o sector, para intentar dividilo. A día de hoxe, acabamos de avisar, que hai, dergo un pouco marcha atrás, o PP deu un pouco marcha atrás, hai 50 barcos que viron que non se les vai a baixar as tripulacións, que non se les vai a baixar esos coeficientes, pero están revisando a xente, os abogados e a xente que está levando os temas destes mariñeiros, pero eso que saiu nas prensa estes días que está no queixón é mentira. Revisarase cada caso e estamos vendo unha vez máis o que dixen antes. O medo fai que despois se reduzan todas esas dereitos que se foron conseguindo con estes anos. Os nacionalistas reclaman tamén o cese do director xeral da Mariña Mercante por incompetente e por descoñecer a realidade da pesca do noso país. O BNG de Ribeira súmase tamén á campaña que está a desenvolver a formación en toda Galicia para exixir a retirada da modificación dos coeficientes reductores aos mariñeiros, promovida pola Dirección Xeral da Mariña Mercante, dependente do Ministerio de Fomento. Esta medida afecta especialmente a Galiza, xa que é a primeira potencia de pesca no Estado español. E como non, o Concello de Ribeira, que ten como 17 embarcacións con porto base aquí e que se dedican tanto a pesca de altura como de gran altura, e solo debe de ser como 3 embarcacións as que están cumplindo estes requisitos. Es decir, que son os que teñen máis de 70 metros de eslora e máis de 1000 toneladas. Todas estas embarcacións van a faenar nas mesmas augas, pero non todos van a ter os mesmos dereitos. E todos van a correr os mesmos riesgos, incluso os que teñen unha eslora máis pequena van a correr un risco maior. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A biodiversidade, o patrimonio cultural ou o modo de vida dos antigos habitantes do Parque Nacional das Illas Atlánticas son algúns dos coñecementos arredor deste pequeno tesouro da natureza o que hoxe se achegaron un pouquiño máis sen saír dunha sala, os usuarios do Centro de Atención Integral Amigos de Boiro. Moi ben, cangrexos hai moitos, despois este de aquí seguro que o coñecedes todos, que se come moito. Ese que se come moito á feira. Pulpo. Moi ben, pois temos pulpos,
Trátase un pouco de achegar os valores do Parque Nacional pois a diferentes lugares ou parroquias, sobre todo aqueles lugares que non están perto da área de influencia do Parque Nacional, non? Entón, pois agora estamos facendo este tipo de actividades tanto con colectivos específicos como con colexios, vamos, que enfocado un pouco a todo tipo de colectivos que queiran coñecer un pouco de outra xeito pois as actividades que se fan no parque, un pouco para ensinar os valores, non, do espacio protegido, non? E que a xente cambie un pouco ese chip de mentalidade simplemente de valoralo como un paisaxe e non como, bueno, eses valores, pois coñecer un pouco os ecosistemas e, bueno, un pouco todo iso. Nada mellor que o coñecemento para chegarse a un espazo tan cercano como descoñecido para moitos. Os segredos, historias e anécdotas que agochan os arquipélagos do Parque Natural das Illas Atlánticas xa non son un misterio para os usuarios e usuarias de Amicos. Hoxe, grazas aos propios traballadores do parque, puideron aprender todas as maravillas que nos ofrecen as CIES, Cortegada, Sálvora e Ons. Está moi ben que un día é un día distinto, así con actividades que está moi ben que nos enseñen como funciona un pouco isto das Illas Atlánticas. Recomendaría a xente que fora Nunha visitar. sesión informativa moi didáctica e interactiva, algúns prestaron máis atención ca outros e pronto comezaron a xurdir os alumnos aventaxados que tiñan resposta para todas as preguntas. Iso sí, tras a explicación toca demostrar o aprendido da mellor forma posible, xogando. É un xogo que se chama de gaivota a gaivota e é un pouco similar ao xogo da oca, pero un pouco para coñecer os valores do parque. Veñen pois casillas referidas a animais, a elementos da paisaxe do patrimonio e un pouco que eles saiban recoñecer pois aquelo que sabimos aquí digamos na presentación, un pouco repasalo e ver un pouco os coñecementos que adquiriron, non? Xogando e aprendendo, nada mellor para chegarnos á fermosura destas illas e para darnos conta de que aqueles que aínda nos queda algunha por visitar non deberíamos demorar moito esa excursión pendente. Uns 20 representantes de clubs náuticos de toda Galicia reuníronse esta semana no Concello de Boiro. A xuntanza organizada por Portos de Galicia tiña como principal finalidade analizar a liña estratéxica a seguir nos próximos anos, de cara a incrementar a captación de posibles clientes aos portos deportivos da comunidade. A experiencia deste último ano, principalmente nos meses de xullo e agosto, no que se incrementou considerablemente o número de tránsitos de embarcacións de recreo os náuticos autonómicos, nunha media de preto do 20%, vai a ser a liña a seguir de cara ao próximo ano por parte de Portos de Galicia. Na xuntanza celebrada en Boiro e a que asistiron uns 20 responsables da xestión das infraestructuras náuticas nos peiraos de titularidade da Xunta, acordouse seguir coa promoción nacional e internacional en feiras e salóns de turismo náutico, como é o caso de Fituro a Gran Pavois, en La Rochelle. E máis, valórase ampliar presenza noutros mercados como o alemán, o holandés ou o ruso. Con vistas ao futuro, creo que hai dous obxectivos que deberemos traballar arreo neles. Primeiro, a fidelización desa presenza de embarcacións estranxeiras, as persoas que se achegan a Galicia e pernoctan, están un día, 2 días, 3 días, empezamos a, porque temos datos, como todo o mundo coñece, estamos comprobando que cando coñecen a realidade náutica e a realidade da oferta turística restante, repiten, e o que queremos é fidelizalos, que teñan os portos galegos como portos non só para vir unha vez ao ano, senón para facelo en máis ocasións ou incluso como portos onde poidan deixar as súas embarcacións largas temporadas. Decía fidelización por unha parte e decía tamén expansión da acción promocional. Temos que entrar agora nunha estrategia, o comentaba tamén o alcalde de Boiro, unha estrategia de promoción da náutica cara aos mercados do norte de Europa, mercados que moitas veces se concentran na feira de Düsseldorf en Alemania
e tamén en outros salóns, pero ahora o seguinte reto, logo do que xa fixemos e seguiremos mantendo no arco atlántico europeo, será no norte de Europa, os países nórdicos, por suposto, Alemania, Países Baixos, e incluso creo que hai un nicho de negocio importante, temos datos tamén no que ten que ver con Rusia e a náutica que se desenvolve na parte de Rusia que é o Golfo de Finlandia, me parece que é toda esta zona. Eso vamos a traballar tamén aí. O presidente de Portos de Galicia destacou precisamente as cifras de tránsitos recollidas nos 2 meses centrais do pasado verán, xullo e agosto, nos que se recibiron nos peiraos deportivos galegos a máis de 5.000 embarcacións. En balance dunha campaña que, como todos sabedes, xa calificamos no seu momento de histórica, estamos falando de case 5.500 tránsitos de embarcacións de outros países nos meses de xullo e agosto, que é un 18% máis que o ano pasado, e que estou seguro que os resultados a final de ano van a ser tamén moi favorables. Facer ese balance, decía, facer balance tamén do comportamento desa rede internacional na que forman parte 15 portos galegos, que é a rede Pasaporte por Escalas, que permite unha serie de vantaxes aos usuarios da náutica, sexan de outros países ou de Galicia. Pola súa banda, o alcalde de Boiro, Xoán Xosé Dieste, que neste caso actuou de anfitrión nesta xuntanza, que participa como administración local en todos os eventos promocionais impulsados por Portos de Galicia para a difusión da oferta náutica autonómica, destacou tamén esta estrategia, co fin de captar a novos turistas. Fomos, eu digo, como deste, pero é a verdade, da zona da comarca, pois o primeiro concello que impulsa este tema de maneira importante. Somos uns dos poucos de Galicia, me gustaríame, por isto fan un chamamento a que todas as corporacións apoyen este tema, porque é importante para as nosas vilas, para os nosos povos, para crecer dentro dese proxecto común que ten Galicia, a Xunta de Galicia para o turismo, e, bueno, agora o intentamos incorporar en ese novo convenio que tamén ten a Mancomunidade de Arousa Norte, da cual formamos parte Boiro, xa é un elemento máis a ter en conta dentro da Mancomunidade de Arousa Norte, que era un tema que non se había tocado hasta que, bueno, Boiro e Portos de Galicia empezan con ese tema. No Porto Deportivo Juan Carlos I en Sanxenxo atópanse as novas instalacións nas que se está a celebrar o obradoiro de hostelería da Mancomunidade de Osalnés. Neste entorno presentouse a primeira edición da feira Etiqueta Negra Gourmet Galego e Inspiración Innovadora que organiza o Concello de Pontevedra. O que presentamos aquí, como ben dicía o alcalde, é Etiqueta Negra. Etiqueta Negra é un evento que nace no Concello de Pontevedra con vocación de permanencia e con vocación de converterse nun referente gastronómico de todo o país. Nos, pensando un pouquiño que o que faltaba, entendíamos que a visibilización do potencial hosteleiro, gastronómico, de producción, sempre vinculado a este sector, debía ter un lugar privilexiada nas axendas dos concellos, nas axendas das entidades que traballamos a prol do desenvolvemento turístico da zona. E pensamos en Etiqueta Negra como un evento de referencia. Etiqueta Negra é o primeiro salón ou feira gourmet galega, 100% galega. Etiqueta Negra celebrarase no recinto feiral de Pontevedra e estará aberto en horario ininterrompido dende as 11 ata as 8 horas por un custe de 2 euros. O Salnés estará representado polos alumnos semestres do obradoiro de hostelería do Salnés con varias demostracións da materia sobre a que están a formarse. Protagonistas, como siempre, van a ser nuestros alumnos de sala y restaurante. Como bien decía Puri, esas elaboraciones se harán en directo y pues haciendo un poco gala de nuestros productos. Hemos elegido en este caso trabajar con navaja, pulpo y zamburiña, y las elaboraciones van a ser una ensalada de navaja con mango y frutos del bosque. Después haremos una revisión de empanada pues haremos una masa con pasta filo, una cebollita confitada, pulpo y con un queso San Simón, al que luego le pondremos su tapita, o sea, también en formato degustación, elegante, bonito, pero siempre partiendo del producto, ¿no? que es lo mejor que tenemos. Y terminaremos elaborando, si no recuerdo mal, una zamburiña envuelta en pan de millo con una cebolla confitada.
Delicioso. A todo esto, esos 3 platos los vamos a ir maridando con caldos de Rías Baixas, que todavía están por confirmar, por eso no os podemos desvelar el secreto, así que tenéis que venir para degustarlo. Y bueno, también con el lujazo de ese mismo día, que nosotros estaremos el lunes 14, sobre las 12:30. Antes estará pues la otra escuela de hostelería, Carlos Oroza. O sea que estamos ahí ya jugando en primera división, chicos, ahí a tope. Unha cita de carácter profesional que aspira a converterse nun dos eventos máis destacados de Galicia, a reunir nun mesmo espazo a profesionais, produtores e consumidores co fin de coñecer as tendencias do mercado e difundir a excelencia dos produtos gourmet e delicatesen galegos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.